Día de maletas que van e veñen, uns rematan as vacacións e outros comezanas. Estacións de tren, bus e aeroportos presentaban esta imaxe esta mañá, un ir e vir constante de xente. Nas estradas, máis tráfico, a Dirección Xeral de Tráfico agarda máis de 500.000 de desplazamentos en Galicia nesta operación saída de agosto, uns desplazamentos que nos sairán máis caros. 100 litros, pois sobre 180 euros en chelo. Bastante caro, a verdade é que sí. Está bastante alto, sobre todo ahora en vacacións, que utilizas máis para moverte, ir á playa, viaxar e tal. Que hai un atraco, pero non nos queda outro remedio. Saúdos, que tal? Boas tardes. Son moitos os que viaxan a Galicia motivados pola súa gastronomía e tamén polos seus produtos. Precisamente hoxe inaugurouse un novo mercado co selo de excelencia, o de Ponte Areas. Alfonso Rueda participou na súa posta en marcha. Ali destacou a importancia de seguir apostando polos produtos e o comercio de proximidade. Hai que manter as tradicións que nos fan sentirnos orgullosos. Isto tamén é Galicia calidade, A nosa maneira de vender, a nosa maneira de comprar, a nosa maneira de relacionarnos. O Goberno asegura que Ceuta empeza a recuperar a normalidade tras a entrada masiva de ata 60.000 inmigrantes marroquís dende o pasado xoves. Nas últimas horas regresaron a Marrocos a Meirán de parte deles. Con todo, hai 67 mortos. Unha carta á presidenta da Comisión Europea, Pedro Sánchez, lamenta a reacción de algúns gobernos europeos ante esta crise migratoria e pide unha reunión urxente dos ministros de Interior da Unión. Cuadernos de actividades son digamos, unhas publicacións que están super instauradas no BRAN. A mí me gustan especialmente os sudokus. No móvil a veces son máis cómodos porque non hai que tachar. Na playa pues xogamos co balón na agua. Esta primeira fin de semana de agosto ven cargada de moita troula. Imos ver os pementos da Arnoia, sen esquecernos ollo dos de Herbón, claro está. Tamén faremos parada en Rinlo para ver se os percebes teñen bo talle este ano e, por suposto, o bonito de Burela non pode faltar. Logo lles amosamos todo o menú que temos preparado. Bien, sí, nos ha gustado. Marmitaco. Vamos a ver, eu, por exemplo, que o pimento de cualquier maneira. A mí gustan meus tradicionales. Pasas pola sartén e punto. La zona de Portosín y tal, muy acogedor, muy bonito, se come muy bien, encantado. Vamos a hacer Camino de Santiago, pero vamos a salir de Sarria y para allá vamos ahora con él, vamos a coger el autobús y vamos para Sarria, para mañana empezar a caminar. Moitos estaban agardando por este momento. Co arrinque de agosto chegaron as vacacións. Os desplazamentos esta fin de semana van ser constantes e imos estar en estradas, estacións e tamén nos aeroportos para ver todo ese movimento. Comezamos na Lavacolla. Xavier Santos, como é a actividade ali desta hora? Pois a esta hora vemos moito movimento con moita xente que remata as vacacións e tamén outros que as van empezar hoxe. Tamén as compañías aéreas se prepararon para a época estival e aumentaron prazas, frecuencias e destinos. Agardan mellorar os datos da primeira metade do ano no que chegaron 2.200 pasaxeiros. As previsións turísticas son optimistas e os viaxeiros ou quedaron contentos con Galicia ou veñen con moitas ganas de gozar dela. Viaxamos a Lanzarote, xa non é a primeira vez que imos, repetimos porque nos gusta moito. Hemos encontrado todo moi lleno, con mucha anticipación. Sobre todo descansar, disfrutar, comer, bueno, pornos algo máis morenos do que estamos. Y ahora seguimos de viaje por el norte, pero seguimos hacia picos de Europa. E nada máis a pasar unhas boas vacacións. Pois por aire e tamén por terra, Galicia prepárase para recibir milleiros de viaxeiros nestes días. Imos ata a estación de tren. Laura Seijo. Sí, primeira fin de semana de agosto e moito movimento na estación de tren de Santiago, con ringleiras tamén para coller o autobús, que son moitos os que xa remataron as súas vacacións e coinciden cos que están a piques de comezar as súas. A iso hai que sumarlle esa operación saída que prevé milleiros de desplazamentos nas estradas e un dispositivo especial de seguridade. Familias, amigos que fan o camiño, persoas que empregan estes medios de transporte con asiduidade. En definitiva, Santiago é un fervedoiro de xente neste arranque do mes de agosto. Trasfega na estación de tren de Santiago.
o mesmo para coller o autobús. Algúns desprázanse ata outras localidades para facer o camiño. Un autobús hasta Sarria y de allí cogemos coche hasta Huelva. Outros viaxan en familia. Viajamos juntos y vamos a hacer Camino de Santiago, pero vamos a salir de Sarria. Así están a vivir este primeiro sábado de agosto. E na capital en Santiago eu creo que hai máis xente, sí. Hemos visto mucha aglomeración de gente en la capital. Es mi segunda vez aquí en Santiago, la otra vez que también hice el camino no tiene nada que ver porque estos días se ve mucha más gente por las calles. Os máis afortunados gozarán de estadías máis longas. 15 días, por lo menos. Outros collerán uns días. 6. Y el día 8 nos volvemos a Sevilla. Nosotros llegamos de Sevilla, acabamos de llegar ahora mismo. A París ahora hace 3 días desde el aeropuerto y ahora volvemos a casa a Vigo. Hemos venido a hacer el Camino de Santiago, hemos estado aquí unos días y hemos ido a Vigo. Historias que se entrelazan durante uns intres neste punto de Compostela. Temos que por tamén desta hora unha ollada nas estradas. Está en marcha a maior operación saída do verán, coincidindo esta fin de semana co inicio de agosto, e así se atopan algúns dos puntos onde habitualmente o movimento de vehículos é maior. Vemos en directo imaxes da avenida de Alfonso Molina, na Coruña, saída e entrada da cidade. Vemos que o tráfico está sendo completamente fluido, algo denso, pero sen ningún tipo de restricción neste momento. E vemos agora tamén imaxe de outra cámara da Dirección Xeral de Tráfico, esta a Ponte de Rande, en Vigo, tamén saída da cidade. Vemos que hai tráfico, pero tamén está sendo completamente fluido, sen ningún tipo de restricción. Puntos, zonas costeiras que van ser as que teñan a maior afluencia, tamén entradas e saídas das cidades durante esta fin de semana. Ben, esta operación saída está marcada, sen dúbida ninguna, polo prezo nos combustibles que non estaban tan altos dende maio. Tan só neste mes de xullo, en 15 días, polos ataques que se deron novamente en Ormuz, o prezo non deixou de subir ningún só día. Hoxe, o prezo medio do diésel na comunidade está no 1,80 euros. A suba da gasolina é algo máis contida, é certo, sitúase no euro con 70 céntimos. Estos son prezos medios, porque xa lles adiantamos que en moitas gasolineiras o litro de gasoi está preto dos 2 euros. A operación saída de agosto comeza cos combustibles máis caros. Pros que elixen o coche como medio de transporte para as vacacións atópanse este sábado cos carburantes encarecidos con polo menos 5 céntimos máis por litro. Hoxe botei 50 euros e foron 26 litros máis ou menos. E que che parece como están os precios? Bastante caro, bastante caro. Me parece muy disparatado. Con los sueldos, todo lo que sube los precios tanto de gasolina como de otras cosas. A tendencia foi ascendente nos últimos 15 días. A gasolina subiu alrededor de 13 céntimos o litro, pasando de 1,57 a 1,70. No diésel, os prezos ascenderon 21 céntimos en 15 días, pasando de 1,59 a 1,80. 100 litros, pois sobre 180 euros en chelo. Eso hai que dicir aos que mandan, que son os que teñen que baixar o precio. O motivo a retirada progresiva da rebaixa fiscal impulsada polo goberno para conter os prezos ante o impacto da guerra en Oriente Próximo. Esa suba nas gasolineiras implica que un depósito medio de 55 litros pasará a custar 2,75 euros máis dun día para outro, coincidindo ademais cunha das épocas con máis desprazamentos por estrada ante o inicio das vacacións de verán para moitos. Tendrás que recortar en otras cosas, pero bueno, en esta época del año es cuando más se mueve el coche, entonces al final... Pues están bastante altos, sí que subiron de aquí, bueno, desde fai pouquiño, pero está bastante altos, sobre todo ahora en vacacións, que utilizas máis para moverte, ir á playa, viaxar tal, e, bueno, a cousa está complicadiña, verdad? En Galicia os movementos por estrada ascenderán os 800.000, un movimento de vehículos que se vai ver especialmente afectado polos prezos dos combustibles dos máis altos dos 3 últimos meses. As tensións no mercado inmobiliario nótanse especialmente no verán, nas vilas máis turísticas. En Sanxenxo ou na Toxa, por exemplo, os prezos dispáranse, sobre todo neste mes en agosto, onde se chegan a pagar máis de 3.000 euros por unha semana de alugueiro. Xoan Pereira.
Pouca oferta e unha demanda crecente en destinos moi turísticos como Sanxenxo fan que ano a ano os prezos suban tanto en réxime de alugueiro como de compravenda. Por exemplo, unha semana pode costar en pleno mes de agosto 3.500 euros de alugueiro se falamos de zonas próximas á primeira liña de praia. Se o que buscamos é unha vivenda en propiedade, aí os prezos oscilan entre os 4 e os 5.000 euros o metro cadrado, moito máis se falamos de produtos de luxo. Unha tendencia que por agora só apunta a unha suba constante. Unha breve consulta nunha axencia inmobiliaria xa nos sitúa na realidade habitacional dunha das vilas máis concorridas do país durante as vacacións estivais. En agosto de 3.000 euros a semana, máis ou menos. E se ten vistas unha propiedade con características especiais, pois sube un pouquiño, todavía vamos 3.500 ou incluso 4.000. Hai quen atopa algo máis económico, pero neste caso trátase de visitantes xa veteranos con arrendamentos que veñen de anos atrás en segunda liña de praia. Unha quincena en torno a 1.800, 2.000 euros. Somos asiduos, levamos xa moitos anos vindo aquí a Sanxenxo. Hemos pagado lo mismo que el año pasado, porque llevamos varios años alquilando el mismo apartamento. Hemos pagado 3.400 por todo el mes de agosto. Non quedan xa ocos dispoñibles e iso que os prezos non paran de subir cada ano. Podemos falar de entre un 5 e un 10% de ano en ano. Hai anos onde as subidas son un pouco maiores. Este ano sí que tuvemos unha subida un pouco alta en algunhas propiedades. 150 euros, máis ou menos, con relación ao ano pasado. Sí que subiu. Mas xa, esa é a tendencia desde fai xa anos. Seguramente suba, pero este año nos lo han mantenido. Medra en paralelo a oferta de alojamentos turísticos por días e a prezos máis asequibles. Somos 4 personas, 360 euros las 2 noches. A opción de ter en propiedade unha vivenda ou casa con terreo nas Rías Baixas está ao alcance de moi poucos petos. Hablar de 4.000 euros metro cuadrado, máis ou menos. Se nos vamos a propiedades que están en primeira liña, que teñen vistas, etc., nos vamos a falar de 5.000 ou incluso máis. Cando son propiedades dun prezo de 300.000, 400.000, aí hai moitísima demanda e moi pouco produto. Turistas de Madrid e estranxeiros conforman o grosso da demanda, disposta a pagar o que sexa por disfrutar dunhas boas vistas a carón do mar. Galicia conta cun novo mercado co selo de excelencia e o de Ponteareas. Alfonso Rueda participou hoxe na súa inauguración, destacou a importancia de seguir apostando polos produtos e o comercio de proximidade. Construído na bella nave dunha fábrica de aceiro, Mercatea convértese na sexta praza de Galicia en ingresar na rede de mercados excelentes. Un selo que tamén teñen Pontedeume, Tomiño, Vilagarcía, Carballo e Ribeira. A praza de Pontareas combina os postos tradicionais con novas propostas de restauración. Hoxe celebramos a forza do comercio de proximidade, a capacidade de reinventarnos sen perder as nosas raíces e o orgullo de contar cun mercado pensado para o presente, pero preparado para o futuro. A Xunta investiu 1 millón de euros na reforma deste mercado. Alfonso Rueda di que o goberno galego seguirá modernizando as prazas de abastos para fortalecer o comercio local e a economía dos concellos. Hai que manter as tradicións que nos fan sentirnos orgullosos. Isto tamén é Galicia calidade, a nosa maneira de vender, a nosa maneira de comprar, a nosa maneira de relacionarnos, coñecer o que che vende a froita, os ovos, a carne de toda a vida, confiar no seu consello. A Xunta quere que de aquí a 2030 Galicia conte con 25 mercados co selo de excelencia. Non queda nada, así que imos identificar algúns dos mellores puntos para gozar da eclipse de sol. No mapa podemos ver como as zonas do norte e do leste terán eclipse total. En Ribadeo, por exemplo, un dos mellores puntos para gozar dela, poderán estar preto dos 2 minutos, pero o fenómeno tamén se gozará moi ben en Lugo ou, por exemplo, tamén na Coruña. Se baixamos cara ao sur, en cidades como a Pontevedra e Ourense, será un eclipse parcial. Tamén, ollo, hai algunha situación curiosa. Os veciños de Lalín, por exemplo, con desplazarse só uns 15 minutos en coche, poderán gozar da oscuridade total en Rodeiro. Ben, menos de 2 semanas para vivir unha cita que vai ser histórica e así xa nos estamos preparando os galegos atentos. Malia que levamos meses falando dela, aínda que pareza incrible, hai unha minoría despistada.
¿Tú sabes lo que va a pasar el 12 de agosto? No. Que va a haber un eclipse. ¿Qué es eso? Será a primeira eclipse solar total visible desde a Península Ibérica desde 1912. Daí a enorme expectación. Para la gente que estudia ese tipo de fenómenos, pues será bastante interesante. Y para los demás andantes, pues algo nuevo también en nuestras vidas. Nós xa non o vamos a volver a ver, porque cos nosos anos, si despois vai tardar tantos anos en volver a aparecer, nos temos que aproveitar. Si podemos desde a ventá da habitación, porque nos vemos todo parte de Monte de San Pedro, ben, e se non buscamos un recuncho por aí que non hai que volverse loco, Supongo que debe ser algo muy lindo de ver y sí, un poquito de pena me da perdérmelo, pero bueno, espero que la gente que venga para verlo lo disfrute. Somos uns privilexiados. A eclipse cruzará a nosa comunidade do oeste a este. En máis de 150 municipios galegos experimentarán a escuridade completa. O sol estará baixo e compre escoller ben o lugar de observación. Gostaríame ir ao Portiño, pola zona do Portiño, penso que desde ali normalmente cando hai a posta de sol é moi bonita e penso que desde ali tamén vai se ver ben. La idea es esa, juntarnos un grupito de amigos y bueno, y pasar un día así un poco especial, fuera de lo normal. Nunca lo vi, espero que sea bien bonito, la verdad, y disfrutar la noche. Ribadeo é un dos municipios situados dentro da franxa da totalidade, por iso vanse reforzar as liñas de autobús desde Lugo e Foz. Tamén haberá conexións especiais desde Vigo cara Ferrol e a Coruña, onde a eclipse coincidirá co Deportivo Real Madrid do Teresa Herrera. Interésame máis o Teresa Herrera, vale? E o eclipse, pois interesa porque ven xente a Coruña e deixa cartos. O Concello coruñés deseñou un plan especial de mobilidade pro 12 de agosto, ese día histórico do que tanto levamos falado. Estamos máis que preparados. Aproveiten, se non xa sabe que esta casa está preparando unha programación especial para ese día. Ben, máis cousas. A Vespa Velutina volve a acompañármonos un verán máis. Os expertos advirten que temos que habituarnos a súa presenza. Esta pode ser a campaña con a maior incidencia desta especie. E iso que ano pasado xa se retiraron máis de 24.500 niños. Este ano, esa cifra pode aumentar. Nese labor traballan diariamente os equipos encargados de evitar a expansión da velutina, unha tarefa que é bastante complicada. José Manuel traballa retirando niños de velutina para Seaga, a empresa pública encargada de recibir os avisos e de intervir en 313 concellos. Este verán, segundo di, está a ser especialmente intenso. O volume de avisos e de retirada de niños vai camiño de superar as cifras históricas do ano 2023, cando se retiraran máis de 29.000. O ano 2023 foi moi fuerte, este ano vai polo mesmo camiño máis fuerte aínda. Este mes de julio, por exemplo, debeu andar cerca dos 8.000 nidos avisados. 8.000 entre 8.000 e 9.000 nidos. A escaseza de chuvias na primavera favoreceu a proliferación das velutinas. Tivemos unha primavera moi seca e a raíz dai a proliferación máis grande que estes dous últimos anos, que foron as primaveras chuviosas e bueno, houve menos velutina. Entre xuño e agosto é cando reciben máis avisos. Despois, coa caída da folla, volven repuntar. Despois, en setiembre, baixa seguramente un pouco a cantidad. Sigue habendo, e depois, cando hai a retirada, cando cae a folla, que é cando se ven en todos os árboles, a xente volve a fazer outro repunte de chamadas fuerte. A expansión desta especie invasora, que se detectou por primeira vez en Galicia no ano 2013, reflíctese no aumento dos niños retirados. Pasaron de 11.000 no ano 2016 a case 25.000 o ano pasado. Chegan as vacacións e ademais de desconectar do traballo, cada vez precisamos máis liberarnos dun apéndice que se prolonga nas nosas mans. Falamos do teléfono móvil. Interfire no noso ocio máis do que queremos e por iso ás veces compre enterralo na area e coller papel e boli. O teléfono móvil conseguiu que os momentos de espera xa non sexan tempos mortos, que sentemos a sombra na praia e non miremos o mar, que fagamos unha parada para coller folgos e revisemos as redes sociais. Contra unha adición difícil de controlar, volven os cadernos de pasatempos para adultos. Os cuadernos de actividades son digamos, unhas publicacións que están super instauradas no que no brand literario, non? A xente ven moito a por elas, para leválas, pois levanse a calquer sitio, son moi entretidas para resolver. Son os pasatempos de toda a vida, pero con un aire un poquinho máis moderno, máis cultural, máis adaptado aos novos tempos, fora do que as típicas sopas de letras e todo isto.
Neles caben contidos culturais, deporte, viaxes ou misterios por resolver en clave matemática. A novela negra convértese en pasatempo e os entretementos analóxicos volven cada verán. A min váleme para desconectar, para concentrarme neso e para liberarme un pouquiño de outras cousas. A mí me gustan especialmente os sudokus. No móvil a veces son máis cómodos porque non hai que tachar, pero o encanto de utilizar o lápiz e a goma de borrar, porque algunha vez nos aventuramos cando hai varias oportunidades e hai que borrar, pois eu creo que é unha oportunidade. Os xogos de mesa, de rol, etc. Na playa pues xogamos co balón na agua. Invertir mi tiempo en algo que no tenga que ser ni productivo ni nada, que simplemente por diversión, por pasar el tiempo y por aburrirse, ¿no? Que aburridos salen las mejores ideas, y que también creo que es necesario aburrirse y es necesario no hacer nada en muchos casos y dejar simplemente las pantallas y poder desarrollarte como persona en muchos otros ámbitos también que son muy esenciales. Non son maiorías que enredan cunha baralla de cartas ou cun encrucillado, tampouco os que agardan a chegada do tren cun libro na man, e non é por falta de oferta, porque libros para entreterse hai, para case calquera momento do día. Pois esa tamén pode ser unha fórmula de desconectar este verán, a de coller un libro. Na Coruña abren hoxe unha nova edición da súa Feira do Libro, que será ata o 10 de agosto, punto de encontro para lectores, escritores e librarías. O programa que inclúe presentación, sinaturas, obradoiros e actividades para todos os públicos. A Feira do Libro coincide co arranque das festas de María Pita e converte os xardíns de Méndez Núñez nun dos grandes focos da actividade cultural da cidade durante os próximos días. Teñen unha textura moi jugosa, moi carnosa, teñen un olor inconfundible, ningún pemento de ningunha variedad cheira como nós, metes 1 kilo de pementos nun coche e durache o olor unha semana. Hai 47 anos, os produtores de pemento da Arnoia puxeron en marcha a súa festa para darlle saída aos excedentes da colleita. Hoxe é xa unha das citas marcadas no calendario gastronómico do verán en Galicia. Laura Álvarez. Sí, con case medio século de historia a súas costas, esta festa declarada de interese turístico de Galicia serve cada ano para promocionar e pôr en valor o pemento, produto estrela da Arnoia. Aquí os fogóns arrancan contra o mediodía e xa non paran. Nesta edición vanse preparar algo máis de 3.000 kilos de pementos en calquera das súas elaboracións. Fritidos os que máis e outras propostas máis atrevidas, como por exemplo o xeado de pemento. Pero ademais da gastronomía, tampouco van faltar as verbenas nin a música tradicional. O caso din é gozar da festa que se vai prolongar durante toda a fin de semana. Nas veigas, a beira dos ríos Miño e Arnoia, medra o produto estrela desta terra. Un pemento suave de pel tenra cun olor e un color característicos que aseguran o fan único. Pois o pemento é especial porque só o sabor e o olor que ten xa lévase para a casa e telo nun sitio cheira a pemento xa. Teñen unha textura moi jugosa, moi carnosa, teñen un olor inconfundible, ningún pemento de ningunha variedad cheira como nós, podelos facer e acompañar pois calquer tipo de dentro da cociña con calquer tipo de alimento. Hoxe nas cociñas non se para, elaboran as tortillas, as croquetas, o xeado e os menús de degustación co pemento como ingrediente protagonista. O exceso de produción levou os agricultores da zona xa case medio século a pôr en marcha esta festa. Hoxe contan os visitantes por milleiros. Juntáronse con esa idea de potenciar un poquinho ese excedente e empezar a pensar en promocionalo e en sacarlle unha produción de distribución a través dunha cooperativa. Agora, amparados pola indicación xeográfica protexida, a produción rolda os 7.000 kilos. Deles, algo máis de 3.000 consúmense nos 3 días que dura a festa. La tortilla está muy rica y las croquetas también están muy buenas. Sí. Creo que o pimento, de cualquier maneira, a mí gustan os tradicionales, pasas pola sartén e punto. Ricos, muy ricos. Poco salados, pero muy ricos. Muy buenos. Sí, muy buenos. Muito bueno, muito bom. O arrecendo dos pementos enche o recinto da festa cos fogóns a punto dende o mediodía sen apenas descanso no que resta de xornada. E para aqueles que todo deixan para o último momento, o domingo haberá tamén oportunidade de probalos. E na parroquia de Herbón, en Padrón, un dos seus produtos máis coñecidos no mundo, o pemento, está de celebración. Centos de persoas disfrutan a estas horas da frase máis recoñecida. Os pementos de Padrón uns pican e outros non, así que mellor que non lles saia o que pica.
Con este menú que estamos facendo, xa se nos vai facendo a boca auga. O pemento é un entrante, imos agora co prato principal, porque en Burela están a celebrar a Feira do Bonito. Racións a bo prezo e ademais servidas de varias formas. Ímonos ata ali en directo, Xoel Rodríguez, queda algo por aí? Ainda queda, David. A ración está a uns 10 euros e o bonito, como dicías, pódese degustar de distintas formas. En empanada, tamén bonito asado ou mesmo cocido. Moitos son xa precisamente os que o están degustando nestes momentos, pero moitos outros tamén continúan agardando, como podes ver detrás de min, nestas ringleiras que en algúns momentos chegaron a superar os 45 minutos de agarda. En total son 3.500 os kilos de bonito que hoxe se están preparando nesta feira que vai xa pola súa 40ª edición e que ademais está declarada como de interese turístico nacional dende o ano 2019. E ademais da Feira do Bonito, hoxe tamén aquí en Burela temos unha feira de produtos do mar con alrededor de 60 stands nos que se pode disfrutar de show cookings, tamén de degustacións e outras actividades. Todo aquí en Burela, na que para moitos é hoxe a capital mundial do bonito do norte. Pois mira, nosotros estamos o bonito asado que vai á grella, pois agora estamos limpando, quitando espiñas, piel, todo para que a xente non se atragante. Bien, sí, nos ha gustado. Marmitaco. Nosotros comer a botar a partida. Es el proceso, desde que se limpia aquí, va para la parrilla y continúa y luego ya acabamos hasta el plato principal. Na Vila Rinlega hoxe percebe ten todo o protagonismo. Las raciones son de 250 gramos y sí, ya estamos empezando a venderlas. La gente empieza a venir temprano para estar tranquilos. A media mañá había ringleiras de xente agardando para degustar o percebe de ringlo. Llevamos toda la semana sin comer percebes y nos guardamos para este momento. Venimos todos los años y tanto a este como al de Cervo. De Madrid. Exclusivamente a esta feria porque tengo compañeros de trabajo que vienen a esta feria. Me han dicho, tienes que ir. Aquí estamos. Doado de cociñar, o percebe de ringlo destaca pola súa calidade. É un dito fácil galego para cocer. Agua a ferver, percebes botar, agua a ferver, percebes sacar. É dicir, cando está fervendo, poñemos o percebe, cando volve a arrancar a ferver, está listo para consumir. O percebe de aquí é buenísimo, ten moi pouca fama o percebe de ringlo para o bueno que está. Ten moito máis fama por aí adiante que por aquí. Pero, a ver, porque costa moito collelo, é moi peligroso, a veces está o mar ben e podes collelo traballar facilmente, pero normalmente, pois non, costa moito collelo. A piques de cumprir o primeiro cuarto do século, a festa do percebe de ringlo surdiu nesta vila de Ribadeo para pôr en valor o traballo dos mariscadores. Bueno, el objetivo de la fiesta es promocionar el percebe, el producto, que la gente venga a probarlo, que venga a ver también lo difícil que es para nosotros coger el producto. Ademais da degustación no peirao, tamén se poden tomar os percebes nos bares da vila. En total contan con repartir 800 kilos. E Santiago despediu despois de 10 días as festas do Apóstolo. E así o facía, coas rúas ateigadas de xente, as atraccións funcionando sen parar, concerto multitudinario de The Rapans e como non podía ser de outro xeito cunha despedida por todo o alto cos fogos do artificio. Claro, despois de noites de festa, mañás de reflexión, imaxes das primeiras horas da mañá, 7:30 e rúas baleiras, son uns poucos que exprimiron a noite ata o mencer e despois esperando algúns o bus para volver a casa. Ben, non quitamos a ollada, por suposto, de Galicia, pero tamén imos coa actualidade nacional, porque o Goberno asegura que Ceuta empeza a recuperar a normalidade tras a entrada masiva de ata 60.000 inmigrantes marroquís dende o pasado xoves. Nas últimas horas regresaron a Marrocos a meirande parte deles. O ministro Grande Marlaska insiste en defender a colaboración do réxime de Mohamed VI con España, a pesar da súa inacción inicial. Ceuta comeza a recuperar a normalidade logo de que dende o pasado xoves arredor de 60.000 inmigrantes marroquís cruzasen a fronteira. Nas últimas horas a maioría emprenderon o camiño de volta a Marrocos. As tendas e os bares da cidade autónoma que pecharan as súas portas para protexerse da entrada masiva empezan a recuperar a súa actividade. Que en menos de 48 horas la situación en Ceuta no tiene nada que ver y que la normalidad se está alcanzando.
Os inmigrantes, maioritariamente homes novos, lograron traspasar a fronteira ante a inacción das autoridades marroquís. Con todo, o goberno insiste en apuntar ás mafias e en defender a Marrocos como un socio fiable. Marruecos no es ninguna amenaza ni para Ceuta ni para el resto de España. Es un socio absolutamente fiable. Esta mañá empezaron a instalarse as novas medidas de contención no espigón da fronteira do Tarajal, cunha barreira neumática de 500 metros de longo e unha liña de boias fondeadas. Na costa ceutí recuperáronse xa os cadáveres de 67 inmigrantes. En Melilla, entre tanto, reabriu a fronteira tras 36 horas pechada por mor da crise migratoria. Pois o presidente do goberno pide a Bruxelas unha reunión urxente dos ministros do Interior comunitarios para fixar unha resposta conxunta á crise migratoria en Ceuta. Pedro Sánchez enviou unha carta á presidenta da Comisión, Ursula von der Leyen, na que lle transmite a súa seria preocupación tras a reacción de algúns gobernos europeos. Sánchez critica a quen, nas súas palabras, atacou a España e pediu a súa exclusión temporal do espazo Schengen por prexuizos, noticias falsas, ignorancia ou intereses políticos. O presidente destaca o caso de Italia, que anunciou un reforzo dos controis fronteirizos con España. E o PSOE acusa o PP de optar polo oportunismo político ante a crise migratoria en Ceuta. Feijóo, entre tanto, asegura que o goberno sabía dende había días que se ia producir unha entrada masiva a través da fronteira con Marrocos. O líder popular advirte do efecto chamada que pode provocar a inacción do Executivo. El Partido Popular no empieza ofreciendo colaboración, el Partido Popular empieza haciendo lo de siempre. El Partido Popular nunca distingue lo que es una emergencia nacional de lo que es un oportunismo político. El responsable de promover una política migratoria permisiva, de lanzar durante años el mensaje de que a España se puede entrar de cualquier manera y ser regularizado, es del Goberno. Ben, e atendan agora estas imaxes, porque seguía persoas maiores, agardaba que entrasen no portal e logo as atracaba. Deste xeito actuou un ladrón en Barcelona durante un ano. A policía investigouno en segredo e puido ver cal era o seu modus operandi. Os axentes detiveron despois de realizar 7 roubos, no último quería subtraer unha cadea de ouro a unha muller. Tamén, por suposto, estamos pendentes dos lumes porque a temporada de incendios de 2026 deixa cifras récord. España acumula xa case 174.000 hectáreas calcinadas e 35 grandes lumes forestais, moi por riba dos datos registrados no verán de 2025. O fin da emerxencia nacional en Madrid e Ávila despraza o foco dos incendios a Zamora e Castellón. A EMET alerta de risco extremo ou moi alto de incendios para hoxe en amplas zonas do interior peninsular. O panorama é desolador en moitos puntos de España. A evolución do incendio forestal de Fermoselle en Zamora é máis favorable este sábado, grazas aos traballos desenvolvidos durante a noite favorecidos por unha humidade próxima ao 80%. O goberno autonómico rebaixou o seu grao de peligrosidade, pero as previsións meteorolóxicas para a tarde volven ser desfavorables pros labores de extinción. Ha empezado en Fermoselle, ha ido muy rápido y la verdad es que esto pues va a ser muy complejo. Arranca el fuego previsiblemente en el mismo lugar o en el mismo paraje donde arrancó entonces, sigue la misma vía de incendio. De momento aquí estamos bien, estamos todo el mundo aquí unos con otros apoyándonos, estamos pues dándonos fuerzas. Os bombeiros traballaron durante a noite refrescando a superficie queimada no lume de la Val d'Uixó en Castellón, dado por estabilizado na tarde do venres. Deixa unhas 9.568 hectáreas queimadas. Poco a poco vamos avanzando en las tareas de extinción, pero la parte física se nota ya mucho cansancio en los equipos, porque llevamos ya muchos días trabajando en terreno muy complejo, con mucha temperatura, y la verdad es que las fases del combate están siendo muy cansadas físicamente. Ahora mismo ya no hay frentes activos de fuego, pero no obstante esto no dice que el incendio está apagado. O sea, tenemos muchísimos días de trabajo por delante aún trabajando en las líneas de control. Os grandes incendios que afectaron as provincias de Ávila e de Madrid arrasaron 2 dos espazos naturais de maior valor ecolóxico do centro peninsular, a Reserva Natural do Val de Iruelas e os Encinares e concas dos ríos Alberche e Cofio, ambos integrados na Rede Natura 2000.
En todo o país xa se calcinaron polos lumes máis de 173.000 hectáreas, case 6 veces máis superficie queimada que hai un ano. España rexistra a peor temporada de incendios dos últimos anos. Estas imaxes que ven corresponden a Grecia. Os incendios están a castigar con forza un dos destinos turísticos máis demandados nestas datas. Hai cadeas hoteleiras que recomendan non viaxar ao país helénico. Que hai operacións de extinción dos lumes a gran escala e numerosas evacuacións de emerxencia. Os fortes ventos están a complicar o traballo dos bombeiros. E un terremoto de 4,7 graus sacudiu nas últimas horas a provincia italiana de Nápoles. Xa son máis de 20 os feridos, 2 deles en estado crítico. Este tremor foi o máis forte dos últimos 40 anos. O sismo provocou importantes danos materiais e derrubamentos parciais nalgúns edificios. Ben, esta Casa Televisión de Galicia está preparando para esta noite un programa coa París de Noia, unha das grandes orquestras da verbena galega que se enfronta a un reto moi especial. Será protagonista dun concurso que promete poñer a proba o mellor talento das nosas orquestras. Un gran concurso onde nada está garantido. Voces potentes. Bailes espectaculares. Vaguas. Sorpresas. Toma mi mano con fuerza. É un xurado profesional e exixente. Vale, ti xa sabes que non eres un cantor. Este sábado non será unha actuación máis. Será o inicio dunha competición que vai descubrir o que nunca antes se viu por dentro dunha grande orquestra. Coa formación que marcou un antes e un despois na verbena galega, a París de Noia. Esta noite, os membros da París de Noia competirán entre eles para formar parte da Orquestra Perfecta. Que no se acabe la noche, que está la noche bonita. Pois iso a noite, pero antes, xa saben, teñen cita co Tarde Piaches. Hola, Silvia. Hola, que tal, David? Pois aquí estamos un sábado máis na compañía de todos vostedes. Hoxe Tarde Piaches abordará un tema que, dende logo, ten debate. A nova e futura posible lei do tabaco. Así que non perdan, porque va a haber, evidentemente, unha sobremesa bastante dialogada, que é o que queremos sempre aquí en Tarde Piaches. Enia Gándara tamén falará dos prexuicios dos vapers e tamén teremos a Pichín Funciona, que hoxe falará dun electrodoméstico. Cal? Non o perdan. Grazas, Silvia, estaremos pendentes. Ata aquí este telexornal, moitísimas grazas por estaren aí a acompañarnos un sábado máis. Quedan agora coa información deportiva e ademais todo o fútbol que está vendo de pretemporada. Óscar. Pois si, David, hoxe mesmo veremos esta tarde o São Pauli Deportivo aquí na nosa primeira canle. Será ás 6:30. Nuns minutos estamos con esa previa dese cuarto partido do verán do equipo coruñés e con toda a actualidade deportiva deste sábado. Enseguida volvemos.